Son Isabel, son irmán de Patri, unha nena con síndrome de Down. Somos 4 irmáns, das cales quedamos solamente 3 mulleres. É dicir, ela é a terceira, ten 51 anos, é dicir, sempre foi a meniña da casa, sempre será. Sempre foi moi boniña. A verdad que sempre foi sonrisas, bicos, mimos, é dicir, que foi sempre moi boniña, sempre foi moi boniña. No ano que naceu ela, nos 70, había moito desconocimento do que era o síndrome de Down. E aparte no rural moitísimo máis, porque non había os conocimentos nin tele, non tiñas información. A non ser que che toque personalmente na casa e teñas, sabes, é dicir, non hai unha concienciación real das necesidades deles, sabes? É dicir, estánse facendo avances, evidentemente, gracias a Dios, pero falta moito camiño, para darlle hasta chegar a unha normalidade, falta moito camiño. É dicir, sempre digo, a base sempre está na casa. Ela, Patri, sempre foi moi autónoma. Nunca, pero nunca viña para o centro sin haber feito a súa cama e deixar recollida a habitación. Nunca. Hoxe en día, eso xa non cho fai. É dicir, si che pode facer a cama, pero xa che perdese moito, sabes? É como si perdera a noción do tempo e bota, é dicir, como si se metera nun mundo á parte. O mellor diche, vou poñer o pijama e igual lle leva poñer o pijama media hora ou, sabes, dices ti, pero que está facendo? Ela non sei de que maneira se lía e non hai maneira, a dicir, que lle ves eso, ese retardo. Ahora sí que a tes que atender, por decirlo de alguna maneira. Antes non. Antes para nada. Para min, amigos, a mí que nadie me fale mal de amigos, que nadie. Porque eu sempre me tenderé unha man, con Patri, da maneira que sea, en todos os sentidos, sabes? É dicir, a min, o que me vale é que Patri ven aquí feliz. Punto. A nena é feliz aquí. E para mí eso xa me vale. Non hai máis, sabes? É que non hai máis.